Moi boa tarde a todos e a todos. Imos dar comenzo a este pleno ordinario do Concello de Fene de 5 de decembro de 2024 con 5 puntos na orde do día. En primeiro lugar, a aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do 7 do 11 do 2024 e da sesión extraordinaria urxente do 13 do 11 de 2024. Non sei se hai alguna intervención. Pasamos, entón, ao punto número 2, dación de conta das resolucións da Alcaldía dende a número 1395/2024 a 1539/2024. Non sei se hai alguna intervención respecto a... Tercer punto, a aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Benegar relativa á situación do idioma propio de Galicia e a adopción de medidas para a súa normalización. Ten a palabra a voceira do Benegar. Boa tarde a todos e a todas. Pois hoxe presentamos a este pleno a situación do idioma propio de Galicia e a adopción de medidas para a súa normalización coa seguinte exposición de motivos. Os recentes feitos públicos polo Instituto Galego de Estadística sobre Coñecemento e do Uso do Idioma do Galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación que podemos cualificar de emerxencia é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria, excluinte, aplicada nos últimos 15 anos do Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período prohibiuse a impartición en galego de varias materias no ensino educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso ás crianzas á lectoescritura en galego na rede de educación das escolas infantís. Mudouse a Lei de Función Pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para atender ás persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na TVG, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descendeu bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mais non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro e se o compromiso coa normalización do noso idioma é real é asumido por toda a sociedade, comezando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. E por todo isto exposto por o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, sometemos a este pleno os seguintes acordos. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculável valor e no seu dereito inalienável e a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sin discriminación de ningún tipo. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará o previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza, Estatuto de Autonomía, artigo 5, e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística 1983 e Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega 2004. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación, e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma, de noso, non goza aínda da presenza desexada, en coherencia con esa decisión. O Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma.
e trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza con Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, Plataforma de Queremos Galego. Bueno, estamos ante unha situación onde o noso idioma está en verdadeiro risco, pois por todo aquí o nomeado, pois as crianzas dende 5 a 14 anos pois prácticamente non se expresan en galego. Nos solicitaríamos a derogación do decreto do plurilingüismo, pero, bueno, vemos que necesita unha modificación da política lingüística, pois as crianzas entran falando en galego nas escolas e saen falando en castelán. Polo tanto, pido o apoio de todos os grupos a esta moción. Moitas grazas. Partido Popular. Boa tarde. Pois vai contestar a esa moción Gumersindo galego. E entonces compre deixar moi claro que os galegos e máis as galegas pois si elexiron xa no seu momento, nas últimas eleccións autonómicas, o modelo de cordialidade lingüística que ten o Partido Popular frente ao modelo de confrontación que sempre, baixo o noso punto de vista, tratando de apropiarse dun ben como é a lingua galega de todos os galegos, pois esa confrontación pretende sempre utilizar a lingua o BNG para chegar a ela. Tamén hai que indicar que as normas ás que se fai alusión, Lei de Normalización Lingüística e Plan Xeral de normalización da lingua galega, foron aprobadas polos gobernos do Partido Popular. Ambas as dúas por unanimidade, mas o BNG non apoiou ata o último momento, no ano 2004, o plan xeral que agora toma como referencia e fixou a última hora pola presión social. E tampouco apoiamos o que é unirse á plataforma de Queremos Galego, posto que se trata dunha plataforma de carácter cidadán, pero con un alto perfil político. Non é conveniente, polo tanto, incluir ahora mesmo a todos os concellos en ela polo alto índice de politización que ten e se considera prioritaria a creación dun clima axeitado para acadar un pacto político que leve a un pacto social. Neste momento, todas as formacións políticas con representación no Parlamento de Galicia están traballando para acadar un pacto pola lingua. Compre deixalas traballar para acadar os seus consensos necesarios para o galego. E esta moción, pois, o único que pretende enfrentar. O noso modelo está claro, que é un bilingüismo cordial sin imposicións. E os datos do IGE, pois creo que son esclarecedores. Un 7 de cada 10 persoas comunícanse en galego, que é un 69,25%, e só un 29,20% da población manifesta utilizar únicamente o castelán. Creo que non está en peligro para nada a nosa lingua e pois é utilizada cordialmente por todos os galegos, un bilingüismo cordial, como decía antes, e, por tanto, o Partido Popular pois vai votar en contra desta moción. Moitas gracias. Partido Socialista. Non é a nosa intención do Grupo Socialista intentar politizar algo tan importante como é a lingua dos galegos. Está claro que é a nosa sina de identidade, a lingua na que todos deberíamos de expresarnos, ou polo menos coñecela e dominala para poder expresarnos. É importante salientar que o decreto 79/2010 de 20 de maio do plurilingüismo en la enseñanza non universitaria de Galicia, no seu artigo 4, din que o decreto ten os seguintes principios, e din, primeiro, garantía e lo dice de unha maneira moi rotunda, garantía da adquisición dunha competencia en igualdade nas dúas linguas oficiais de Galicia. Iso non se está dando ni desde que se puso en vigor este decreto no ano 2010 de plurilingüismo, nin se está dando na actualidade. Evidentemente, cada ano que pasa, se imos ás estatísticas do Instituto Galego de Estatística, vemos que o galego cada vez está falando menos. E xa non falamos da competencia da escrita, cando menos dun 15% dos rapaces en idade escolar son capaces de escribir
en galego. Pero xa non somente imos a este artigo, se nos vamos ao artigo número 6 do decreto do plurilingüismo, que é o que envolve a nosa ensinanza en galego, cando fala da educación primaria, din no punto terceiro que se impartirá en galego a asignatura de coñecemento do medio natural, social e cultural, en castelán a asignatura de matemáticas. Este que lles fala, outros moitos compañeiros da docencia, en aquel momento, no 2010, cando entrou en vigor este decreto, xa vimos claramente que se unha asignatura coa importancia que ten a matemática no noso currículo, se se ten que dar en castelán, evidentemente non estamos favorecendo o galego. Tamén teño que decir que na educación primaria existe un equilibrio nas linguas. Aí sí que existe na educación primaria. Non tanto na educación infantil, na educación secundaria e, por suposto, obrigatoria, perdón, e, por suposto, no bachillerato. Na educación infantil, o din ben claro este decreto, haberá que enseñarlle ao neno a lingua materna, pola que entra. E, sin embargo, son coñecedor nos distintos centros educativos onde he participado que isto non é así. Ninguén é capaz, ninguén en educación infantil, de atender nunha clase de 20 alumnos aos que veñen en lingua materna galega ou aos que veñen en lingua materna en castelán. Iso é imposible. Ao final, o mestre de turno, se é castelano falante, vai dar todas as clases en castelano falante, co cal, o que dicía vostede, un neno entra falando galego na escola e sale falando castelán. O que está claro é que a política, se non vemos que está dando o seu fin para o que se creou este decreto e nos lo din o Instituto Galego de Estadística, pois haberá que intentar cambiálo e intentar facer outro tipo de decretos ou de leis que favorezcan o uso do galego o máximo posible. Pero quería facer, sobre todo, incidencia en canto á educación secundaria obrigatoria, que o propio decreto din que se impartirá en galego asignaturas de ciencias sociais, geografía e historia, ciencias de naturaleza e biología e geología. En castelán, matemática, tecnología, física e química. Aquí hai un sesgo moi grande. Matemática, tecnología, física e química son puras ciencias. Eso ten que darse en castelán, non se pode dar en galego. A ver, se está falando unha persoa de ciencias puras tamén. A mí nunca me gustou, eu sempre que pude din as clases de matemáticas en galego. Considero que se lle queremos dar importancia e relevancia ao galego e que poda sair adiante, as asignaturas máis importantes teñense que dar en galego. Simplemente por comentar un detalle máis. No primeiro curso de secundaria obrigatoria, a carga horaria das matemáticas son de 4 horas á semana e se dá en castelán. É unha carga horaria bastante importante. Tecnoloxía e digitalización son 3 horas á semana, se dá en castelán tamén. E, bueno, así poderíamos... Eu non sei, a verdade, que o proxecto lingüístico dos centros de educación secundaria hai bastantes estudios adiante, un estudio en concreto da Mesa pola Normalización Lingüística, que din que o proxecto lingüístico do centro normalmente non se levan a efecto o equilibrio entre as dúas linguas. Hai estudios que o analizaron, que colleron 3 centros educativos de secundaria en Galicia e amosan que o galego está en desvantaxe con respecto ao castelán nestes proxectos lingüísticos de centro. Bueno, por facer un pouco así de como está no ensino, pero é certo que na sociedade na que nos desenvolvemos é nada máis que hai que baixar un día ás rúas de Ferrol e para escoitar a unha persoa falar en galego o vemos con bastante dificultade. Bueno, ben, tamén, pero bueno, quero dicir, por decir unha cidade de certa importancia no noso contorna. Por isto e por moitas máis cosas, consideramos que o galego está en desvantaxe con respecto ao castelán e habería que facer unha normativa na que o galego tivera a relevancia que ten a lingua, unha das linguas oficiais, evidentemente,
pero a lingua que está en máis de ventas hai que facer políticas para poñela un poquinho máis arriba no seu paradigma. Co cal, nos vamos a apoiar esta moción co voto a favor. Moitas grazas. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, entendendo que, imos a votar a favor da moción, por suposto, estamos de acordo cando se fala de que o galego está, en desventaxa con respecto ao castelán. Non podo eu tampouco, falar moito neste sentido, porque tampouco son unha persoa galego falante todo o tempo. Pero sí é certo que hai cousas, por exemplo, cando se fala de que se poida falar galego sin discriminación de ningún tipo, hai unha cousa que a min se me ven moitísimas veces á cabeza falando do tema do galego e que ten que ver co tema dos colexios. Eu lembro, e non son a máis bella dos que estamos aquí, pero sí lembro na escola que nos berraban por falar en galego e nos berraban incluso na casa por falar galego, porque normalmente o galego iba asociado ao ignorante, ao patán, ao zafio, e todo nesa línea. Entón, eu lembro que nos berraban, pero lembro, sobre todo, e sería algo que non me gustaría que volvera a ocurrir, porque é algo que a mí me quedou personalmente grabado, no colexio, poucas veces falábamos galego, pero se soltábamos algunha palabra ou algunha frase en galego, lembro ter mestras e mestres que o primeiro que nos dicían en perfecto castelán era niña, niño, no seas aldeano. Entón, a mí, na verdade, que iso foi algo que me quedou moi grabado e non me gustaría que coa perda que se está tendo do galego e tal e como estamos retrocedendo en moitas outras cousas, volveramos a ter este tipo de actitudes, sobre todo nas colexios. Niño, niña, non seas aldeano. Imos a votar a favor. Moitas grazas. Benega, voceira. Pois mire, Daniel Chapela, non sei se saben vostedes quen é, pois nunha noticia do 19 de novembro en todos os diarios do país, pois poñía que Daniel Chapela, que ata agora era coordinador da Comisión de Cultura do PP, fixo público este martes a súa decisión de dimitir e abandonar o partido do presidente galego Alfonso Rueda. Na súa declaración cargou contra o equipo liderado polo conselleiro de Cultura, José López Campos, ao que acusou de claramente incompetente, especialmente no relacionado coa xestión da política lingüística e as conversacións para lograr un acordo sobre o idioma galego. Quero dicir, hai xente que todavía sabe rectificar. E con referente á plataforma de Queremos Galego, eu estuve na última manifestación en defensa do noso idioma e podo asegurarlle que a Plaza da Quintana estaba teigada de persoas que non solamente eran do BNG. Habería moitas, porque nós sí que somos, creemos firmemente no noso idioma e na nosa cultura, pero sí que é certo que había moitísimas máis persoas que non eran só do BNG, moitas persoas que eran de moitas ideoloxías, o sea, creo que é totalmente injusto decir que está politizada esta plataforma, pero bueno, vostedes poden pensar evidentemente o que queiran, claro. Non sei se hai máis intervencións. Bueno, pois entonces xa que eso é así, aplíquense o conto, porque aquí levamos un funcionario de normalización lingüística máis dun ano, verdad? Que vamos a facer con eso? Nada máis, non tengo máis que decir. Non sei se hai ninguna outra... Saben vostedes que hai unha persona que está xubilada para... Si, un ano, pois con calma e con tranquilidade, seguramente que máis do que fixo vostede cando era concelleira de persoal. Non sei se fala... Bueno, pois se non hai nada máis, pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase a moción. Mocións urxentes, finalmente non hai ningunha moción urxente. Pasamos logo a rogos e preguntas. Ten a... Perdón?
dixeron que entón que pasa para o seguinte pleno. Vale. Entón, pasamos ao punto número 5, rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Boa tarde. Bueno, pois empezamos polo que acabamos de deixar. Había un funcionario que ocupaba unha plaza de técnico de cultura. Entre as súas funcións, non na súa ficha, estaba o de normalización lingüística. Levaba esas funcións, pero non estaba na súa ficha. Levamos un ano sin unha persona que toma as riendas da normalización lingüística, política lingüística, etc. Dinos a concelleira con calma, levamos un ano, se ten pensado que pase máis tempo. Ao respecto. Tamén queríamos preguntar pola persona nexo no tema de prevención, porque eso sí que, non sei, que levamos un ano e pico, 2 anos, no tema da convocatoria do Comité de Seguridade. Diversos traballadores nos están preguntando cando se vai a convocar e se nos pode usted informar ao respecto. Despois tamén para a concelleira de personal, temos 2 resolucións da alcaldía nas que se prorroga a duración de prestación de servicios na modalidade de teletraballo. Unha delas, a supervisora é usted personalmente, pero da outra delas é o funcionario en concreto que estamos a falar, que xa leva un ano sin estar traballando neste concello. Esta resolución, si eu lle digo o número, mire, usted é a supervisora dunha resolución dun decreto 1447/2024 que a prorrogan con efectos retroactivos e ese funcionario en cuestión é como responsable do decreto da persona na que a resolución da alcaldía 1408/2024 era a que supervisaba. Entonces, esta resolución é recente, veu a este pleno para dar conta dela. Entón, queríamos preguntar como unha persona que xa leva un ano sin aquí traballar pode ser a supervisora de unha modalidade de teletraballo, quero dicir, lle están ustedes arrogando ou poñendo unha certa responsabilidade a un funcionario que non tiña por que tela, dado e tendo en conta que xa leva un ano sin aquí traballar. A ver se non lo pode usted explicar, e con efectos retroactivos. Sí, ya pasamos ahora mismo, se usted non se dá, non a ten presente, pero está aquí. Non fagan que non, está aquí. Entón, nos gustaría saber como unha persona que non traballa aquí desde fai un ano pode supervisar o teletraballo que fixo outra. E esta resolución da alcaldía é do 28 de outubro do 2024. Por outro lado, o 19 de novembro, diversos usuarios do gimnasio solicitan mellor o aproveitamento do espacio. Queríamos preguntar ao concelleiro de Deportes se ten coñecemento deste escrito, imaginamos que sí, e que ten pensado facer ao respecto. Se volve a solicitar o 14 de novembro de 2024, como o ano pasado, para a cabalgata dos Reis Magos, a nave de San Marcos, e ustedes lle contestan. Queríamos saber se lle contestan que sí, se lle contestan que non, que nos informe. O 18 de novembro, a Secretaría Xeral de Financiación Autonómica e Local insta a este Concello a que adote medidas para aumentar os ingresos e reducir os gastos. Queríamos saber por que lle se chega esta comunicación e que teñen pensado facer ao respecto. O 25 de novembro, a Consellería de Presidencia reitera o PAM, o Plan de Actuación Municipal, ante o risco de rotura da presa do Eume. Que gostaríamos saber se fixeron algo ao respecto, algunhas actuacións, ou se realmente, con calma, pois van a tomar algunha actuación ao respecto. Tamén lle require a Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xusticia documentación xustificativa da construción, reforma, reparación, adecuación ou mellora das instalacións deportivas de titularidade municipal e para a adquisición de material deportivo inventariable. Entendo que isto que é por un tema dunha subvención, se non lo pode explicar o concelleiro de Deportes. A Policía Local presenta un escrito no que podemos ver solamente por rexistro, nos solicitamos a copia, saber o destino
da porcentaxe da partida orzamentaria correspondente ao ano 2023, que non foi destinada a roupa material, a compra de material, e tamén, bueno, se os trata da policía, poden solicitar a compra de roupa. Nos gustaría que esta vez nos contestara con sinceridade. Xa van 2 plenos no que vostede nos di que non existe ningún problema, que a todos os policías local que lle solicitaron a compra de roupa sí que foi comprada. Entonces, quen ten o problema aquí? Isto é mentira outra vez, nos vai a contestar, porque isto leva que o 14 de novembro de 2024 lle presenten un escrito. E entonces, se é mentira, usted ten un problema moi grave con un colectivo deste concello. E se é verdad, nos gustaría saber cando a Policía Local vai a poder optar a esa partida que existía, que vostedes, evidentemente, sí que quitaron con esos suplementos de créditos que fan. Cando vai a ser o momento que estes traballadores podan acceder a eles? Tamén ese mesmo día lle solicitan contestación a un escrito que lle presentaron a este goberno para que porte solucións a situacións de déficit de personal. Nos lle preguntamos que pasa con este asunto. Déficit de personal, evidentemente, somos todos conscientes, pero se nos pode explicar vostede, conscientes daquela maneira, do pouco que podemos saber, pero usted nos pode aclarar. Nos pode decir o contido deste escrito, realmente a que déficit se refiren, e por que non o contestou usted? Tamén ver que neste sentido houve cambios nos distintos turnos, e nós tamén lle preguntamos desde aquí que se está estudando por parte deste goberno cambiar o cuadrante anual da policía, se usted non lo pode contestar. En relación co Scratch Fene, bueno, vaya por diante co Partido Popular, sempre, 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 apoiou todas as actividades, incluso pioneiros apoiando actividades neste concello, que despois, por fortuna, continuaron, outras non, decidiron vostedes non continuar, pero entre elas o Scratch Fene. Pero que vemos esta resolución da alcaldía, no que primeiro temos un informe de viabilidade da policía local. Até os resposta de considera que non procede a ceder o solicitado en relación coa solicitude da celebración dos Scratch-Fene Policía Local. Enxeneira Municipal. Infórmase desfavorablemente a solicitude indicada no asunto. Secretaría Municipal. Considera que a licencia solicitada debe ser denegada. Señor alcalde, o Partido Popular quere saber se houve denuncias e queixas por ruídos excesivos. No rexistro do 22 de novembro se solicitaba monitorizar a intensidade do ruído. Queríamos tamén preguntarlle se houve problemas para cubrir a seguridade da zona e reiteramos, vista a resolución da alcaldía na que existen 3 informes de 3 técnicos deste concello, de distintas áreas, non debería este goberno actuar con maior rigor cando se trata da seguridade dos veciños? Vaya por diante que non pasou absolutamente nada, pero sí pasara. Porque este goberno, con informes menos desfavorables para determinadas cuestións, como ao mellor unha obra dun tal, non lle tembla o pulso en denegar. E entonces, desde aquí do Partido Popular, lle pedimos maior rigor. Non é que existan 3 informes, un desfavorable, 2 favorables, non. 3 departamentos distintos non lle está aconsellando. O mellor non era o sitio ou as medidas non eran as adecuadas. En comisión, a señora concelleira de Policía indicou que a policía agora está baixo mínimos. Tamén sabemos que en breves, por palabras da señora concelleira, se vai a ir un dos axentes por mobilidade e que posiblemente poida vir outro axente en comisión de servicios para cubrir esa vacante.
pero por rexistro o Concello de Ferrol, vemos que o Concello de Ferrol lle solicita informe para unha comisión de servicio dun policía de Fene para Ferrol. A pregunta é, vaise autorizar esa comisión dada a situación actual que estamos a vivir? A concelleira de Seguridade tamén indicou que non vai a reparar os semáforos do cruce de Naturais Concello e Fene 2-3 meses, levamos xa, hai que contar cos, porque están pendientes da instalacións dos novos, non? Bueno, nos consideramos que xa 3 meses son suficientes, o importante é a seguridade vial e, dende logo, a súa calma en normalización lingüística é patente, pero aquí é moito máis grave. Queremos saber se esa instalación vai a ser en breve ou, por lo contrario, vai a tardar meses, levamos 3. De ser así, o Partido Popular que deixar constancia que de non estar de acordo con esta medida e que sea responsable este goberno local das situacións peligrosas que para peatóns e vehículos se den por esa circunstancia. Non poden vostedes esquecer que esta zona de grande intensidade de tráfico, de pasos de peóns, se poden realizar hasta 9 xiros e hacen imprescindible unha zona de seguridade, ben con regulación vía semáforos ou ben con axentes locais. Pero, visto, a segunda parte non a teñen e a primeira se ve que tampouco. Nos consideramos que de continuar nesta actitude, este goberno municipal, evidentemente, desgraciadamente, será cos cartos de todos os veciños, débense facer responsables de todas as desgracias e incidentes que pasen nese cruce, porque 3 meses son máis que suficientes. Da carreteira da Fraga, máis de lo mismo. Calma, vamos a chamarnos así, con calma. Mire, chovía no mes de decembro do ano pasado, febreiro, marzo, no, vamos a requerir a Diputación para que o mañe. Están esperando bo tempo, e que estamos en decembro outra vez. Sí, eu sei que estas cousas molestan moitísimo. Que nos vai a contestar hoxe? Vostedes se reuniron coa Diputación, vostedes dixeron á Diputación que amañe ese desfeita que levamos máis de un ano reclamando, que cada día está peor, que hai unha inseguridade, que lle están preguntando a usted todos os pleno tras pleno sobre os pasos de peóns e o lucerío, e iso como está aí, que estamos tendo unha sorte de que a día de hoxe non pasará absolutamente nada, e é un auténtico pasotismo. Si vostedes non poden levantar un teléfono e pedirlle á Diputación que amañe iso, por favor, retírense, porque un ano, máis de lo mismo. Da igual que lle preguntemos. Señor alcalde, vai a ter usted algunha vez ou en estes meses unha reunión coa Diputación da Coruña para tratar, xa non digo máis asuntos que lle venimos reclamando, pero para tratar o asunto da estrada da Fraga? E se a vai ter, porque xa levamos un ano preguntando, queremos saber cando. E no anterior pleno lle exigimos que por parte da Policía Local se fixera un informe sobre a vialidade e sobre o Estado, e nos gustaría preguntarlle á concelleira de Policía Local si requeriu ese informe á Policía Local e se lle remitiu á Diputación. Tamén lle solicitamos no anterior pleno que lle comunicaran a Fomento o repintado e señalización do cruce do Rego da Moa. Queremos saber se por parte deste goberno xa se fixo o informe e se lle requeriu a Fomento. Se non é así, cando teñen pensado requerirlle. En canto ao cobro da taxa da DAR, no mes pasado se empezou a cobrar aos veciños o primeiro trimestre do ano 2021. Queríamos preguntarlle a señora concelleira como van a facer a actualización desta taxa ou como se vai a cobrar, porque ora vamos primeiro trimestre, despois iremos segundo trimestre 2021, porque iso creo que é algo que quedou un pouco no limbo, como se iba a proceder a cobrar eses 4 anos anteriores, de que forma, de que xeito, se non lo pode explicar. Porque quero dicir, se no ano 2024 empezamos a cobrar o 21, que vamos ir levando cada ano, se nos pode usted explicar os justificantes de pago. Nós non o temos claro. Se o pode explicar e como non o temos claro,
Pois non o temos, se non o pode explicar, que non se lo explique. Ese ten pensado a actualización da tasa. A concelleira de Medio Ambiente, o 3 de decembro, Aguas de Galicia lle notifica un informe de inspección en relación con un vertido no río Cádabo. Nos pode explicar en que consiste este vertido, que actuacións fixo o Concello, que ten pensado vostede de facer. Tamén queremos saber se na zona na que se depositan os restos das podas, se usted autorizou o depósito de escombros que están ali. Nos entendemos que ese material, por contaminante, debería de ir a unha zona de tratamento de residuos. E entón, señora concelleira, explíquenos, foi usted quen o autorizou ou alguén da súa concellería, do goberno, e, ou mellor, usted tampouco sabe nada de que está ali o escombro. E de sabelo, 3 preguntas. Foi usted quen autorizou este goberno? Non o sabe, e se o sabe, que ten pensado facer con isto? Ou se usted non é coñecedora de que isto tenga que levar un tratamento de residuos. Bueno, para todos un pouquiño, finalizo o ano, bueno, entre todos felices festas, e vamos a dicir que seguimos igual con calma, pero vamos a dicir que bastante peor que cando empezou isto, porque daquela ainda había esperanza, como no Nadal, pero despois dun ano e medio, Dios mío, seguimos sin Consello Escolar. Fai 3 comisións, decía o concelleiro de Educación. Teño unha boa noticia, vaise convocar o Consello Escolar. Sería o de Ferrol, que reclamaba o BNG, porque o de aquí. Reiteramos, sin Comité de Seguridad e Salud. Sin avances no plan de urbanismo. Sin a carreira profesional. Nos gustaría saber se vai facer, se xa vostedes o botan polo río abaixo, e ou non. Eso nos gustaría saberlo para informar e para que os traballadores e traballadoras de concellos sean conscientes do que teñen que esperar. Sin orzamentos, pese a que vamos a ter unha reunión, según nos manifestou o alcalde en Xunta de Voceiros, para tratar os orzamentos. O certo, que rematamos o ano e comezamos o próximo, sin orzamento. Bueno, unha reunión sine die, o sea, unha reunión como todas que íbamos a convocar. Sin terreos para o centro de salud, sin avance en pasos elevados da vía do tren e para o final, coa guinda e coa intención de endeudar o Concello en máis de 800.000 euros. Xa tardaban ustedes, Bloque Nacionalista Galego, en facer isto, hombre. No ano 2018, Goberno do Partido Popular salda os préstamos que tiña o Concello. Non me abre usted os ollos, que iso é verdade, usted estaba aquí sentado na oposición, despois dunha moción de censura. Salda tal, pero o Bloque Nacionalista Galego é superior. Se non suscribe un préstamo en deuda aos veciños e as veciñas de Fene, é increíble. Recordo moi ben aquel alcalde Iván Puentes cando chegou a este concello como alcalde, tuvo que asumir esa deuda en préstamos bancarios que o Bloque Nacionalista Galego xestionara, por certo, sin prácticamente vista ningún resultado. Pois sí, terminamos o ano con esa guinda que xa tardaba por vir. Moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, a verdade é que non quero ser reiterativo en algunhas das cuestións, preguntas que fixo a portavoz do Grupo Popular, que as traíamos nós tamén, pero, bueno, quizás as podemos enfocar, ainda que sexa o contido o mesmo, pero as podemos enfocar de outro xeito. Gustaríanos saber que ocorre no pabellón polideportivo de San Valentín, que nos transmitiron algúns pais que nas competicións de karate, judo, etc., non poden emitir en streaming, co cal non pode ver, cando non poden asistir a eses campeonatos que se dan, non poden despois ver grabado no vídeo estes campeonatos. Parece ser que lles dixeron que a señal do wifi é mala debido ao grosor das paredes ou algo así. O digo polo que nos chegou a nós do último campeonato que hubo, que hubo pais que non puderon asistir e nos dan esta queixa a ver se existe eso, a ver se pode solucionar, porque a mellor con
repetidor de sinal, non sei, pero foi a xustificación que lle deron traballadores do pabillón. Entonces, encarecidamente, cando poida vostede nos contesta se isto é así, se non, se é que foi un malentendido ou que sexa. O certo é que non se gravaba ese día. Para a concelleira de Servicios, queríamos comentarlle que sí é certo que no tramo que vai desde Bodegas Barral hasta Berto, que había, no mes pasado, había 7 luminarias sin funcionar, no día de onte 5 delas xa funcionaban, quedaban 2 sin funcionar, e a verdade é que, observando, este que lle fala non veu unha maleza, non veu unha disculpa, como vostede deu no seu día, de que era algo da Xunta de Galicia, que non mantiña e tal. A verdade é que non observei, parei ali co coche para ver por que 5 xa estaban amañadas e 2 non. Non sei, seguro que terá a súa explicación. Si a ten, eu non vin problemas de maleza en ese sitio. Aí, na Avenida das Pías, temos 3 luminarias tamén sin funcionar, o que fai que haxa en algúns sitios unhas sombras que non son moi boas para a xente que discurre por esa vía pola noite. Nos gustaría saber se o concelleiro de Urbanismo nos pode dar algún tipo de información respecto aos aparcadoiros disuasorios para o problema de aparcamento da Avenida Naturais e rúas aledañas, se hai algunha partida para mercar algún tipo de terreo que poda facer de aparcadoiro nos orzamentos do 2025, se contemplaron iso, porque se non contemplan unha partida, evidentemente, pouco se vai poder facer. Tamén queríamos que nos responderan ou que nos aclararan se xa teñen pensado como sinalizar a ruta dos murais, como aprobamos aquí en unha moción que presentou este grupo e que saiu aprobada por unanimidade. A verdade é que cada vez nos enteramos de máis persoas, incluso esta semana nos enteramos dunha persoa que veu desde a Coruña, aquí es profeso, a ver estes murais, e andaba preguntando por a Avenida Naturais se alguén lles podía indicar onde estaban situados. Isto nos lo comentou un veciño da Avenida Naturais. Entón, nos parece, a mellor non son moitas as persoas que tardan en dar cos murais, pero con tal de que haxe unha persoa que veña desde Asturias a facer unha visita a un familiar a Coruña, que se desplace aquí a ver os murais e que teña que andar preguntando por toda... Non me parece o máis axeitado. Se queremos seguir tendo unha zona, pois eso tendemos que refrendalo con unhas actuacións, mellor actuación, que facer caso á moción que aprobamos por unanimidade de sinalizar con cartéis as rutas dos murais, me pareceu máis axeitado. Tamén nos gustaría saber se hai unha partida xa presupostaria tamén nese orzamento que están vostedes elaborando e que parece ser que van a traer a pleno próximamente, para contratar unha empresa que faga o prego de condicións técnicas para a revisión do plan de urbanismo deste Concello, que xa me parece que estamos tardando en ter ese prego de condicións técnicas posto ao día e xa saído. Tamén nos gustaría saber se o señor alcalde é capaz de decirnos ou aportarnos algunha luz en canto a como está a situación do centro de saúde novo que se ten que construir en Fene. En que momento estamos, porque é certo que hai reunións pendentes, pero é que levamos con pendentes de reunións pois xa varios meses, eu non sei se é medio ano ou máis, non? Entón, bueno, habería que, a mellor hai que facer alguna manifestación, hai que facer algo para que se poida levar isto a cabo, non? A concelleira de Economía, agora que está casi rematado
o ano en que vostede está co borrador do orzamento, nos gustaría, se ten o dato, se non, cando nos lo poda aportar, canto IBI exacto vai a pagar a AP9, o sea, a concesionaria da AP9. Canto vai ser o IBI que vai pagar no 2025? Mire, para a Concelleira de Servicios, no pleno do 4 de xullo de 2024, este grupo municipal pediulle que lle facilitara os expedientes dos contratos da sinalización luminosa dos pasos de peóns da avenida Marqués de Figueroa e, en concreto, os expedientes de contratación destas sinais nos dos derradeiros últimos anos. A día de hoxe, aínda non o temos, non o coñecemos, ni se nos mencionou. Nos gustaría saberlo por aquilo que decíamos en aquel momento, que era o tema das garantías. O tema das garantías, de exixir ás empresas instaladoras garantías. Cando vostede poida, estaremos gustosos de poder ler estes expedientes e ter coñecemento de como se contratou, en que condicións, etc. E o custo das distintas unidades. Mire, tamén vostede nese pleno do 4 de xullo de 2024 informou que había un informe da Policía Local respecto da rúa Tras do Cádavo sobre que se podían reducir 8 plazas de aparcamento, que son moi necesarias, evidentemente, non vamos a discutir que son necesarias, no caso de que se puxeran volardos, como lle propoñía, ou outro tipo de actuacións, como lle propoñía este grupo socialista, para que os peóns, e sobre todo para que as persoas con mobilidade reducida, puderan ir por la beira rúa e non polo centro da calzada. Ten pensado vostede aportar algunha solución? Porque os informes da policía non dubido que existan. Pero é que non vemos que haxa solución, e se a solución é deixar todo como está, non creemos que sexa a mellor solución. E o que menos creemos é que nos amparemos nun informe da policía para hacer unha actuación política, porque isto é unha actuación de política de protección dos veciños, sobre todo dos máis indefensos, que son os que teñen mobilidade reducida, que teñen que andar con cadeiras de rodas por en medio da rúa, da calzada, mellor dito. Entón, encarecidamente, lle pedimos aquí que nos explique se vai aportar alguna solución, se a ten en estudio, ou que sexa, pero que aporte algo de luz a isto, porque desde aquela, desde o día 4 do mes de xullo, non sabemos máis nada deste tema. Tamén queremos saber se vai aportar unha solución a ese desnivel que existe no paso de peóns en frente do Gades da Avenida Naturais de Fene, e que este grupo lle dixo que as cadeiras de rodas quedan atascadas aí, meten as rodas e non poden, teñen que buscar a alguén que lles axuden a saltar ese obstáculo. Volvo a insistir, as persoas de mobilidade reducida neste concello parece que lle poñemos pedras nas rodas para que non podan camiñar en lugar de facilitarles o acceso. Ten vostede pensada algunha actuación con este paso a peóns do enfrente do Gades da Avenida Naturais? E se a ten pensada, se pode decir para cando, ou cando menos, se pode decir antes de que mes podería estar solucionado isto, porque entendemos que é unha solución sinxela. Para a señora concelleira de Economía, votamos en falta, e xa lle reiteramos en distintas ocasións, en distintos plenos, que algo tan sensible, que xa se hubo unha reunión onde penso que se avanzou, como eran as ordenanzas 13, 24 e 30, para cando as pensa traer, porque penso que son ordenanzas moi sinxelas e que poden dar moita luz nos ingresos deste concello, sobre todo a ordenanza que fai referencia aos caixeiros dos bancos, aos caixeiros expendedores, etc. O dito, o sea, canto antes, se vostede ten programado cando as pode traer, se non pode traer todas xuntas, traia de unha nuna. Queremos saber se xa ten algo pensado sobre isto. Para o concelleiro de Educación, pois a verdade é que votamos en falta a convocatoria do Consello Escolar Municipal. Como decía a voceira do Partido do Grupo Popular,
Non sei, a mellor pode vir co apalpador, non sei. Ou a mellor pode ser un agasallo de reis, tamén pode ser. Calquera das dúas cousas nos vale. De verdade. Eu digo, sabe vostede, que eu digo con moito cariño, de verdade. Porque sabe vostede que teño moitísimo cariño. Pero nos gustaría que eso, que o apalpador ou os Reis Magos nos trouxeran a formación do Consello Escolar Municipal, porque considero que é un órgano de vital importancia para a educación dos rapaces deste Concello, para poder aportar solucións ás veces, e incluso cando teñan dificultades co señor xefe territorial, pois a mellor para ir hasta ali e poder defenderlo. A verdade é que considero, este grupo considera, e supoño que aquí os concelleiros que están no eido educativo consideran moi importante o funcionamento do Consello Escolar Municipal. Eu vou facer o rogo, señor alcalde, mire vostede, o recibo do lixo que entrará en vigor no 2025 e que o pasará a Deputación, lle decimos encarecidamente que non veña de golpe co recibo do IBI, que sexa separado do recibo de IBI, que non teñan que soportar as familias deste Concello 300, 400, 500 euros no mes de novembro, ou no mes de outubro, cando se lle xunte o recibo do IBI co recibo do lixo que vai ser por ano que ven de 132 euros. Es máis, lle aportamos encarecidamente que veña en 2 semestres o recibo do lixo, que se pague en 2 veces. É unha xestión que penso que se pode facer falando coa Deputación e facendo o que se teña que facer. Outro rogo que temos que dicirlle, mire, a taxa EDAR, eu non sei se a botella lle botou fume ao teléfono, me imagino que sí. A mí botoume fume ao teléfono. E non somente o teléfono, eses días pasei por Avenida Naturais ao día seguinte, o domingo e tal, e os veciños do meu propio edificio abordábanme, que lles explicara por qué, a conto de qué, como viña iso, que non entendían. É a verdade, non se entende. O recibo non entende. Non entende, o recibo non... Primeiro, non é transparente, porque non din a cuota fixa e a cuota variable. Simplemente pon taxa. E logo non fala de taxa EDAR, que é o que coñece a xente, porque xa é publicado nos medios de comunicación. Fala de outra cousa, que sí, nós podemos entender, pero o veciño normal e corrente non. Entón, por favor, que o recibo teña a máxima claridade posible, que a cota, que a taxa veña desglosada por la parte fixa e por la parte variable, que son os metros cúbicos de agua que ese veciño consumiu e botou á rede de saneamento. Mire, este grupo iba a presentarse unha moción para a creación da unidade de rehabilitación cardíaca na área sanitaria de Ferrol, que sirva de paso a decir que é a única área que falta por esta dotación. Espero que ninguén dos que estamos aquí tivera neste tempo de aquí ao mes que ven, cando viña esta moción, necesidade de utilizar unha unidade de rehabilitación cardíaca. Pero, bueno, ao fío desto, esta pregunta xa tiña preparada pensando en que a moción o Grupo Popular a tiña xa visto e que poderíamos presentada por urxencia, ainda que xa sei que non é urxente, pero a materia de saúde é urxente. Pero, mire, ao fío desto, este Grupo Socialista ten algo, un rogo que lle quere facer a vostede que seguramente xa en algún sitio hai, pero noutros non. Nos facemos o rogo seguinte, que en todos os edificios públicos deste Concello haya desfibriladores automáticos portables. En todos os edificios públicos. Que os haya de tal xeito que calqueira veciño sen coñecemento poda utilizalo. E digo isto porque xa os hai no mercado que se poñen 2 pegatinas que chamo eu e o propio desfibrilador
se non está en parada cardíaca, non dispara. Se detecta que está en parada cardíaca, dispara. O sea que máis sinxelo non é. Teñen un custo, hoxe en día, inferiores a 1.000 euros. Creo que se podía poñer unha partida para aqueles edificios que non teñan desfibriladores automáticos portables, porque os collemos e os levamos en un maletín pequerechiño, os podamos ter. Somentes con que puidéramos salvar unha vida dun veciño ou de calquera persoa que estivera nun edificio público de Fene, xa a partida orzamentaria estaría máis que xustificada. Señor Concelleiro de Deportes, outra vez, teñen que disculparme que teña, pero que a mente vai dunha maneira e ás veces non ordena as preguntas. Na Comisión de Dinamización do pasado día 25, este concelleiro lle fixo a vostede unhas preguntas respecto a diversas actuacións realizadas e que orzamento habíamos gastado. Non sei se trouxe... Sí, pois a gala do deporte, o campamento de Nadal, o curso de patinaje, os danos de San Valentín, a carreira de San Silvestre. Daquelo que informou vostede, non sei se de alguna pode informar ou non, se pode informar de alguna, lle facemos o rogo de que informe neste pleno. Mire, con respecto á Concellería de Servicio tamén hai unha pregunta. Entrou por rexistro o pasado día 21 un escrito dunha veciña deste Concello referente á Rúa Unión. Parece ser, polo que leíamos no rexistro de entrada, que pedía unha solución para a caída dun árbol ao seu paso na Rúa Unión que obstaculizaba o paso da auga. Eso é o que pon no rexistro de entrada. Entón, queríamos preguntar se foron ali a comprobar se isto está tal cual o escrito e se xa lle deron solución a esta caída da árbore. Non quería estenderme moito nesto, porque xa fixo a pregunta a señora portavoz do Grupo Popular referente á roupa da Policía Local. A ver, o que a nós nos han chegado desde o último pleno no que usted falou de elo, porque o viron nun vídeo, no vídeo que se colga destes plenos, pois chegounos que, primeiro, que a roupa deste ano non se mercou. Segundo, que o orzamento por policía era de 1.000 euros e este ano pasou a ser de 400. Entón, o que lles preguntamos desde este grupo é que hai de certo nesto de que a roupa non se mercou finalizando o ano, porque iso é o que nos chega desde a Policía Local, e que hai de certo de que de 1.000 euros por policía que se tiñan anteriormente se pasou agora neste 2024 a 400 euros. E que me parece que é un salto demasiado drástico, non? A mellor agora se compra a roupa nun bazar chino é moito máis económica, non sei, pero bueno, supoño que non. E despois, sin estenderme, o problema dos semáforos. Mire, o problema do semáforo é, como dicía a portavoz do Grupo Popular, un tema de seguridade. Seguro que vostede o sabe de sobra e non fai falla que yo digamos. Os sustos que leva este concelleiro cada vez que pasa pola avenida do Concello e sae, e desto que hai xente que vai a máis de 40 e 50 kilómetros por la estrada principal. Habería que poñer casi cámaras que saca... Sí, pero bueno, pero cando nos saímos da avenida do Concello a avenida Naturais, os sustos que levamos do que ven a 70 e 80 por hora é morro cotonudo. Ás veces o corazón se lle pon a un... Bueno, semáforos sí, tamén, semáforo tamén. É o que iba a dicir, semáforo. Hai que amañar os semáforos. E se costan cartos hai que gastar. Pero é que eu vou dicir unha cousa, é que non sei que pasa cos semáforos deste Concello, señora concelleira, que non sei se vostede sabe, porque esta semana o semáforo do cruce de Limodre funcionaba. Pero é que o hoxe tamén? Pois o martes non. E cando viña de noite, mire, eu digo, eu podo xurar que non funcionaba, Ni funcionaba pola mañán, cando este home se foi hacia a Coruña a facer unhas xestións, ni funcionaba a noite cando viña da Coruña para o meu domicilio particular.
E lle digo unha cousa, a verdade é que está nun sitio bastante cafre, pero que o cruce está onde está e que poña semáforo, evidentemente. Pero eu vou dicir unha cosa, cando funciona, a ventás dos edificios de enfronte avísanche, porque se ve o verde e o vermello cando ves casi a 100 metros do semáforo. E gracias a eso sabes que tens que ir frenando ou que podes pasalo. Pois, se funciona hoxe, meus parabéns. Pero tamén lle digo unha cousa, que todo o mundo vexa que temos o semáforo do cruce máis importante deste concello, que o temos collido con bridas, que está prácticamente que se vai caer cando se pode poñer unha pletina metálica e uns parafuxos aí, meter unos taladros, é que eso xa me parece, sinceramente, e non digo que sea vostede moi responsable, pero me parece desidia, porque es que leva con bridas polo menos 4 meses. É que a veces estou por coller o taladro portátil que teño ireo e meterlle ali, se non fora porque me iban a multar acto seguido. E nada máis, creo que por hoxe xa é suficiente. Moitas veces. Bueno, pois vamos a intentar respostar o máis breve posible, ou polo menos o máis rápido posible. A ver, empezo eu, por exemplo, me comentan efectivamente que o tema do slalom, dos informes do slalom, bueno, como... Sí. Efectivamente, bueno, se saben, me parece que se saben os problemas que trae sempre ese evento, non? Como pode ver, como pon aí na resolución da alcaldía, efectivamente, hai informes desfavorables e, de feito, se dá o permiso condicionado a que todo o que poñen eses informes se subsane. Se fixo vai poñer e ese mesmo día, bueno, pois por sorte ou por responsabilidade por parte dos organizadores, pon condicionado. Non, claro, cando se fixo a resolución se condiciona a que subsanen as deficiencias que se aprecian nos informes e presentaron a subsanación de todas esas deficiencias. De feito, máis ou menos, creo que non é unha cousa, todos os anos, creo que sempre había este mismo problema, non? Pero, bueno, subsanan, polo tanto, está condicionada a esa subsanación e, bueno, en ese sentido, pois non hai máis problema. Por outro lado, me comentaba precisamente sobre un tema de unha comisión de servicios de Ferrol, de un axente, efectivamente, e a idea do alcalde é se facilita esa comisión de servicios. Se queren, ou en comisión, ou en calquer momento na alcaldía, lles podo explicar, por non centrar en unha persoa en concreto, os motivos que sí, se autoriza, sí, por suposto, sí, se vai autorizar. A reunión coa Diputación, despois me imagino que a concelleira lle comentará as reparacións que fixeron estos días na Diputación, pero, sí, estos días están feitas un montón de reparacións por parte da Diputación importantes e requeridas desde fai moito tempo tamén, pero lle podo comentar que hai días se estuvo precisamente co presidente da Diputación e non solamente se falou deste tema, se falaron de máis temas e esperemos que en breve, unha vez que pasen estas datas, teñamos aquí ao presidente por, sobre todo, as beiras rúas de Maniños. Iso é unha cousa que, unha vez máis, insistiremos en que o fagan e que se faga canto antes, que iso nos preocupa, é unha petición desde fai moitísimos anos no Concello. E, do daqui xa lle comentarán agora a concelleira. Me comentaba tamén o voceiro do Partido Socialista da situación do Centro de Saúde en Fene. Como lles comentei, creo que foi no anterior pleno, o mesmo día do pleno anterior, tuve unha conversa precisamente coa área sanitaria, con o responsable da área sanitaria, para preguntarnos precisamente como íbamos, se seguíamos mantendo que sí que queríamos o centro de saúde e se realmente os terreos, que eles tamén estaban de acordo en que foran os de Tarrío,
seguíamos mirando isto, se lles dixo que sí, lóxicamente. E hai non quero mentir, 10 días, 12 días que estivo aquí a subdelegada do goberno e se falou con ela precisamente porque o do SEPES, precisamente o do SEPE, se falara en unha reunión na que estaba presente a subdelegada do goberno. En aquel mismo día, xa diante miña, xa mandou correos a responsables do SEPE para que axilizaran ese tema e que tuveramos as reunións que tínhamos pendientes, porque nós lle mandamos todo o que nos pediron e estamos pendentes desa resolución. E dende aquí mesmo xa mandou esa solicitude. Entón, bueno, cando pasen uns días volveremos a falar con ela ou volveremos a chamar outra vez ao SEPE. Pero, bueno, que máis queremos nós? Que o SEPE arranxe dunha vez esta... porque está no seu tellado ahora mismo a pelota, lóxicamente, que canto antes nos poidan contestar millor. Me comentaba do recibo do lixo. Bueno, esperemos, e a idea era, como ben sabe, non podemos cambiar a forma de pago a semestral ou a trimestral, hai que modificar a ordenanza. Entón intentaremos facer a modificación da ordenanza tal e como comentamos, porque a ordenanza do lixo ten que modificarse moitas máis cousas. Entón, a ver, como falábamos da outra vez, se no primer semestre do ano damos modificado esa ordenanza tamén, non? E sobre a taxa de dar, efectivamente, nós estamos sempre falando de taxa de dar, pero o que se aprobou no ano 14 desa taxa é colectores, non sei que, ten un nome moito máis longo, non? Bueno, de feito, este é o primer padrón que se pasou, posiblemente, como xa nos trasladaban de Diputación, incluso pode haber moitos erros, incluso no cambio de programas, de uns programas a outro, que os enderezos non sean correctos, que os números non estén completos dun carné de identidade. Bueno, hai moitas cousas que poden estar incorrectas que se irán subsanando según vayan pasando os seguintes recibos, non? Entón, bueno, esperemos, e non é que haya unha taxa fixa como tal, é dicir, hai un mínimo de 9 euros que despois van modificando en función do consumo, non? Entón, bueno, me imagino que tamén, según vayan cobrando, pois todas esas deficiencias que pode haber de explicación, esperemos que as vayan aclarando, que creo que teñen espacios suficientes como para poder facelo. De todas formas, xa se falou con eles por algunhas aclaracións dese estilo, non? O tema, bueno, non sei, como falaban da área da súa moción, xa hai edificios no Concello de Fene, pois, bueno, instalacións deportivas e algún outro que teñen xa os desfibriladores. Non sei se a temos na Casa da Cultura, non sei se hai, non sei se o concelleiro, pero, bueno, se hai que mirar, bueno, esa é unha alternativa máis e hai incluso a Protección Civil que ten o seu propio tamén portátil destes de man. Pero, bueno, tomamos nota que son incidencias e creo que a min non me corresponde máis xa. Únicamente, non sei se poderá aclarar o tema do IBI, creo que a concelleira ten o dato da autopista, non sei se o ten, non o ten, pero se non teño eu, son 150, se non me equivoco, arriba abaixo 159.000 euros. E tamén lle informo de outra cousa, que lle fixemos reclamación, non sei se vai salir adiante ou non, pero tamén o informo, para a deste ano 24, como venceu o prazo da autopista os anos en agosto ou algo así, nos queda aquí uns meses que legalmente non sei se temos moita razón ou non, pero, bueno, houve un lote de concellos polos que pasa desde Abegondo en adiante a autopista que se está reclamando, pois, a parte proporcional ao IBI deste ano. Non sei se saldrá ben ou non, pero, bueno, a reclamación se fixo que vai facer directamente a tesorería da Deputación, todos os concellos que estamos afectados, pois, bueno, lóxicamente queremos facer a reclamación, non? Pasolle a palabra á concelleira de Servicios, Sandra.
Cando digo calma, digo porque teñen moita calma, porque hoxe houve unha mesa de negociación a cal ningún membro do Partido Popular asisteu. Polo tanto, calma, teñen moita calma. Home, pode reírse vostede, alcalde. Señor alcalde, non me dixe usted que eran rogos e preguntas e respostas? Eu non lle preguntei por ninguna mesa de negociación. Pero xa lle van a contestar. Houve hoxe unha mesa de negociación que, se vostedes asistiran, moitas destas preguntas estarían contestadas. Contesto igual no pleno, non pasa nada. É a miña obligación, a súa contestar. Tamén asistir. Penso que tamén non ten obligación vostede nada. Bueno, teño dúbidas. Vostede creo que teño... Sí, é que se fai o favor, despois... Bueno, eu escoito a vostede, eu desde ali non escoito nada. Insisto, houve unha mesa de negociación a cal ningún de vostedes asistiron. Polo tanto, o técnico de Cultura xubilouse este ano, non o ano pasado, xubilouse este ano. Estamos... O normalización lingüística non está desatendido. Temos unhas funcionarias estupendas en este Concello que atenden a normalización lingüística de moi bo grado, ademais. E o están facendo, ademais, realmente ben. Entón, se hai algunha dúbida, non hai ningún problema. E, aparte, estamos pensando na reconversión dese posto. Xa lles informaremos cando teñamos algo máis, ou na próxima mesa de negociación. Referente á prevención de riscos, pois estes días todavía estaban para nomear a unha persona, porque houve unha que dimiteu e nomearon a finais da semana pasada. Polo tanto, non vou decir nos próximos días, porque hai moita xente que ten vacacións de Nadal, cando a volta de Nadal, previsiblemente, convocaremos a mesa, o Comité de Seguridade de Saúde. Sobre o tema de prestación de servicios de teletraballo, pois mira, debe de haber un erro aí de algunha persoa que quedou, pero eu estou capacitada para decir para facer os informes do teletraballo e se están cumplindo cos obxectivos do teletraballo, e así foi. Pero vostede non está entendendo a pregunta. Podemos seguir contestando, pero creo que... A ver, se eu non teño mal anotado, o que se preguntaba por parte da voceira do Partido Popular é que hai unha resolución onde se pon que o responsable, para a persoa responsable sigue sendo o... Non, eso que se... Eso é un erro. Non. Eso é un erro, sí, pero... Xa, pero é un... Eso é un erro porque esa persoa xa non é responsable. Pois é un erro na resolución. Entón, eso se corrixirá, pero, bueno, se corrixirá e punto, non ten máis trascendencia tampouco. Respecto á roupa da Policía Municipal, teño aquí todas as facturas, que serían, pois mire, desde marzo do 2024, 1.325, desde abril, desde 2024, 199, desde outra de abril, 113, outra de marzo, 692, outra de xaneiro, 1910, outra de maio, 314, outra de xuño, 1666, outra de xullo, 156, esta non vexo o número, bueno, 170 euros, hai outra de 8.000, quero decir, roupa sí que se pediu este ano. Roupa se lles dixo que podían pedir.
Non hai ningún policía, afortunadamente, que teña déficit de roupa ou que non teña roupa. Que poden querer máis roupa? Pois seguramente que sí, e a van renovando todos os anos. Polo tanto, tampouco é obligatorio gastar todos os cartos, entendo, pero estas facturas todas son do ano 2024, de pedido de roupa da Policía Local. Que hai déficit de personal na policía? Sí, temos 2 baixas, 2 persoas de vacación, unha persona que está de reservista. Sí que hai baixas, sí que hai déficit de policía local. Vamos a tomar medidas? Sí, probablemente. Xa se están cambiando as quendas de traballo por necesidade, non queda outra, e de aquí adiante igual pode haber moitos máis cambios. O dos semáforos da Avenida Concello non levan 3 meses, me parece que ainda non levan 2 ou levarán 2, e evidentemente eu volvo a insistir que me fai vostede a min responsable ou este goberno fai responsable dos accidentes que poida haber. Bueno, hai outra vía que se alguén ten algún problema para salir por aí, hai outra vía de saída nesta propia rúa. Hai que atender as sinais viais, entendemos perfectamente, somos coñecedores de que un problema de seguridade, e expliquei que nun breve espacio de tempo virán os semáforos novos, polo tanto, a reparación destes semáforos son moi antigos e é excesivamente alta, e creemos que para que veñan dentro de moi pouco tempo os semáforos novos están en ámbar, e creo que en calquer vía non hai en todas as vías, en todos os cruces, un semáforo. Claro que sí, que fan falta cando se poñan os novos. Na Estrada da Fraga, o que decía vostede da Deputación, pois mira, a Deputación fixo unhas obras de urxencia, muro de contención de aí arriba, na Estrada de Sillobre, outra na Estrada de San Marcos e outra en Camiño Grande. Estas foron porque tanto o alcalde como esta concelleira insistimos en que viñeran, eran obras que tiña que facer a Deputación, que estaban moi perigosas, e actuaron. A Rúa da Fraga, temos informe, foi enviado á Deputación e nos dixeron que esa obra estaba xa comprometida, que xa estaban os cartos e tan pronto poideran a farían. De feito, dixeron que comenzarían antes de fin de ano. Eu insisto, nas que insistimos e nas que temos, e repito, estas últimas 3 eran obras que estaban causando moito perxuízo para os veciños, e realmente a Deputación contestou. Os informes da Policía do Rego da Moa, pois mira, hoxe en exemplo trouxen este da Estrada da Palma, porque sí que temos os informes tanto de Rego da Moa como da Fraga, e tamén temos este que comentaban vostedes no último pleno, da Estrada da Palma. Sí que realmente é un problema de maleza. De feito, así está feito na Policía Local, e a Xunta de Galicia, sorprendentemente, fai esta contestación. En resposta á súa solicitude de que manteñan o seu cómaro, porque é algo que ten que facer a Xunta, informo que a reclamación deberá ser trasladada á Unión Fenosa, ao ser eles os que deben de conservar as súas liñas cun adecuado mantemento. Sorprendente. A Administración non realiza labores de mantemento particulares para que poidan realizar a súa actividade en terreos da Administración. Creo que non entenderon o informe da Policía, estamos convencidos, tanto eu como o xefe da Policía Local pensamos que non entenderon o que se lle solicitou aquí, porque sí que realmente é un problema de mantemento. Cando fai cousa de 2 anos viñeron e a fixeron, pois realmente agora parece ser que é do Unión Fenosa. Vamos a volver a insistir, a ver se na segunda nos explicamos un pouco mellor. No Partido Popular non me queda nada. O tema da retirada do escombro, o das podas contestará a miña compañeira, pero da retirada... Vale, ahora mismo reviso. Sí, pero o do escombro sí que é, porque o do escombro non é que depositar a ninguén do Concello ali, é que son vertidos que se fan. Esta semana xa está limpo e vamos a tomar medidas para que a xente non vaya e tire escombros en ese espacio. Para o Partido Socialista... Non me queda ningunha.
Bueno, despois vas ti, Toñín. Para o Partido Socialista, creo que o tema que me decía vostede das luminarias da estrada de Berto a Bodegas Barral queda contestada con este informe policial e sí que é certo que estuvo ali o Concello que intentaron amañar algunhas porque sabemos que era perigoso, sí, estuveron ali, intentaron amañar algún cable que estaba un pouco pelado, pero é todo por culpa da maleza. Entón, hai xa en zonas que hasta que se corta a maleza non é titularidade do Concello, o sea, non é competencia do Concello facer esa actuación, polo tanto, vamos a volver a enviar este escrito un pouco mellor explicado, si é posible. Para nós está ben, de verdad. As luces da Avenida das Pías, esta semana houve unha tormenta que deixou moitas luces apagadas, que houve bastante incidencia, tanto en semáforos como en luces de calquer parroquia, houve moita incidencia. Sí que é certo que hai unhas cuantas nas Pías, non lle quero decir se vai a parte de Ferrol, eso está todo apagado, aí non goberna o BNG, ni Esquerda Unida, de verdade que non. Pero Ferrol, da mitad para lá, todo apagado. Pero, bueno, en esas, nós tamén fixemos esa reclamación porque influe tamén a entrada do Concello de Fene. Pero das nosas foi debido a todas estas tormentas que houve estes días, pero xa están en carteira, pero, bueno, non dá tempo a amañar todas elas. A das sinais luminosas ten que vostede, de verdad que pensei que o enviara porque ademais o teño, quero decir, o das sinais luminosas o luns sin falta envío yo porque sí, pois sin falta, porque é certo que se me debeu de quedar aí no medio de algunha carpeta. Referente ao tema do trasdocado, pois ora claro que se sigue mirando a solución que poida ser máis beneficiosa. Tema tamén camión de lixo, hai varias cousas que comentaremos se quere na comisión, explicolle un pouco polo miúdo ou se non, tamén, se quere vamos por ali, explicolle ali nesa propia rúa, na detrás do Cádabo, as ideas que poda haber, vale? E as dificultades tamén con que nos atopamos. Vale. O do desnivel de Gadis, xa fora comentado isto con unha persona de Fomento que viñera por aquí. A nosa idea, como decíamos outro día, estas beirarrúas, sobre todo de Avenida Naturais, con tantas árbores, están en moi mal estado e a nosa idea era renovar esa beirarrúa. Comentamos con unha persona de Fomento, xa dixera daquela que viría por aquí e que esa actuación se podería mirar de como a podíamos facer entre o Concello e eles mesmos, entón, un pouco esperar a principios de ano e... Me parece moi ben que a Avenida Naturales teña unha actuación. Para el paso de peón, vale. Señor alcalde, se vai a cambiar de concelleiro, que nos quedan dúas preguntas. Non sei se vai a responder outro concelleiro xa. Sí, supoño que sí. A rematar. Da concelleira de personal nos quedaron por que non contestou usted o escrito que lle presentou a Policía Local o 14 de novembro, que lle pedía respostas sobre o tema de personal e despois sobre o tema da carreira profesional, se van a continuar ou se é algo que xa abandonan ese proxecto. Gracias. Acabo co Partido Socialista e vou esas dous ou non quere que lles conteste? Non, é que ainda non rematei as do Partido Socialista. Referente da Rúa Unión, desa árbore, sí que é certo que caeu unha árbore, separouse un pouco para o lado, sí, pero xa está falado con esa persoa. Da roupa creo que xa queda contestado e o semáforo de Limodre onte, a mañano, e foi tamén debido a que unhas tormentas e que entrou auga, entonces está amañado desde onte. E agora era vostede o tema da carreira profesional, se viñera vostede á mesa de negociación, dimos unha estupenda contestación.
Nos ofrecimos un regulamento de productividade, tuvemos mesas de traballo e estamos en eso, entre un regulamento de productividade ou a carreira profesional, quedamos en xuntarnos cos sindicatos e xa terán vostedes información cando se decida por cal das dúas nos decidimos ou por cal o que temos pensado facer. Cal era a outra? Sí, dixo dúas. E por que non lle contestou a policía? Lle facía non lle contestou usted, lle facía un escrito e lle pedían que lle respondera. Polo que vemos, solicita contestación ao escrito para que se aporte solucións á situación de déficit de personal. O sea, lle deberon de facer unha petición e depois lle volveron a reiterar por escrito porque non lle contestou. Sí, bueno, nas mesas de traballo a policía xa ten contestado todas esas dúbidas que tiñan. Concelleiro de Urbanismo. Boa tarde. En relación ás dúas preguntas que facía o Partido Socialista, non hai terreos disponibles na Avenida Naturais. Falamos con algunhas propiedades, pero é moi complexo e non vale para explicar aquí. E non hai partida para mercar terreos porque non hai terreos con configuración no pexón como aparcamento. Hai solares urbanos, por tanto, o Concello non debe comprar un solar urbano para facer un aparcamento. Outra cousa é chegar a un acordo, que foi o que se intentou e no que seguimos traballando con algunha propiedade para poder chegar a un acordo e facer un pequeno aparcamento. Digo pequeno porque grande é imposible, que non hai espazo nas proximidades da Avenida Naturais para poder ter certo aparcadoiro disuasorio e que teña certa cabida. De todas formas, eu xa sei que parece moito, pero na Rúa da Fraga hai espazo e é relativamente cerca a Avenida Naturais e bueno, eu sei que non é a solución, pero a menos de 10 minutos da Avenida Naturais hai espacio para aparcar en Fene camiñando. Eu xa sei que ninguén quere camiñar 10 minutos e todo o mundo quere entrar co coche nos bares, pero, e aquí vou dicir todo o mundo non, moita xente vai andando. Pero si hai esa tendencia a que, como somos un pobo, se quere chegar co coche aos sitios. E ninguén vai a unha cidade e se lle ocurre chegar co coche ao sitio. Aparca nun aparcadoiro e camiña. Ou nun aparcadoiro disuasorio ou nun aparcadoiro de pago. E aquí, efectivamente, temos certos problemas, pero tamén temos que buscar un pouco esa educación que andar 5 minutos non é ningún problema. E andar 10 minutos non é ningún problema. E en menos de 10 minutos, en 5 minutos, hai sitio na contorna para aparcar. E con todo, seguiremos buscando alternativas. Estudiamos varias e todas teñen moitos problemas. Alleos ao Concello, claro. En canto ao prego para contratar o peixón, a previsión é poder encargalo a principios de ano, é dicir, para o mes, e unha vez que está elaborado o prego, pois, efectivamente, sacalo a licitación e empezar con medidas concretas para a revisión do peixón. Tampouco hai que ocultar a situación económica do Concello neste ano en concreto, pois tampouco daba para facer moita cousa e evidentemente preferín, polo menos eu, con criterio de prudencia, pois non avanzar gastos que despois non íbamos poder asumir. Moitas gracias. Concelleira de Facenda. Hola, boa tarde a todos e a todas. Primeira pregunta, en canto ao o requerimento que houve de contas, pois decir que trimestralmente se facilita unha información económica presupuestaria que se remite á Xunta e a Contas, e de feito xa din conta da información que se terá a Xunta coas medidas que se iban tomar e co plan de tesourería, pero houve un descuido, un despiste, no que non se lle facilitou esta información ao Ministerio. Entón, en base a eso, se lle volveu a enviar esa documentación para que constara. No que respecta a taxa de dar,
A intención é cobrar o ano actual e como hai que cobrar 4 anos atrás, pois intentar cobrar entre os 2 ou 4 trimestres do ano. En principio, serían en total uns 6 recibos da taxa de dar. No que respecta ao dos murais, decir que tivemos unha reunión coa Asociación Perla Mural FES, de feito falamos precisamente dese tema, pero que temos pendente o tema de incluir nesa sinalización ou ese estudio de como se vai facer o que son os código QR, pero resulta que tiveron un problema na páxina, entón todavía non o teñen solucionado. No momento en que eles solucionen ese aspecto, pois intentar saber como se vai facer e a información que se necesita poñer na sinalización para poder facer o estudio. Pero estamos pendentes de que eles teñan resolto ese problema. En canto ás ordenanzas fiscais, sí que se están mirando, se van a mirar a partir de agora, porque ata agora tiveron moitísimo traballo co tema da taxa do EDAR. De feito, sí que se mirou tamén no tema dos caixeiros, que no seu día falábamos de un caixeiro para todo o despacho que tiña, en algún caso en concreto, pero hai que ter en conta que a ordenanza dos caixeiros afecta a aqueles que a xente está esperando na beira rúa, porque hai algúns que agora teñen o acceso dentro do que é o edificio e xa non está mirando, pero sí que se está mirando esa ordenanza. Esa e as outras que temos por aí pendentes. Penso que nada máis. Concelleiro de Deportes. Hola, boa tarde a todos e a todas. Bueno, en referencia ao tema da queixa do ximnasio, sí que é certo que entrou unha queixa por rexistro, de feito hai un listado no propio ximnasio con firmas para apoiar a ampliación desa instalación. E nada máis enterarme de que entrou esa queixa, pois fun á instalación a mirala. De feito, eu son usuario do ximnasio, coñezo as limitacións da instalación. Fun ver a instalación, xa veu un profesional e estou pendente do orzamento para poder ampliar o ximnasio, porque sí que é certo que en función da demanda que está tendo a instalación, pois está quedando pequena ese ximnasio, non? A segunda non a entendí moi ben. A documentación da mellora, o sea, non escoitei, non me deu tempo a collela. Documentación da mellora de instalacións? Sí, pero que da subvención que pasou? No, eu non sei se Sí, no, pero chega un escrito, non sei o que... Xa me quedei, vamos a ver, ese é o requerimento de... Se pideu unha subvención para instalación, inmóvil... É un requerimento de que faltaban 2 fotos de onde estaban instalados ou algo así. As fotografías con material instalado, que é un requerimento que fai para demostrar que sí que se mercou ese material, non? Vale, co tema dos campeonatos e o streaming. Pois a verdade é que non tiña coñecemento en absoluto dese tema, ninguén me comentou nada, pero daremos unha volta a ver que posibilidades hai de mellorar a calidade de sinal do pabillón para poder streamear quen o desexe, non? E, por último, o tema dos orzamentos para as actividades do Nadal. A patinaxe conta con un orzamento de 544,50 euros, 544,50. O campanadal serán sobre 1.900 máis IBE, o que sumaría un total máis ou menos aproximadamente de 2.090 euros. Despois, os xogos acuáticos en familia ao Concello non lle supoñen ningún custo adicional. E a San Silvestre e a Gala do Deporte agora mesmo non teño o que é o orzamento exacto, pero baseándonos en anos anteriores, pois ambas as dúas rondarían un custo aproximado de 4.000 euros. Darei datos máis concretos na próxima comisión. Perdón? Sí, bueno, o slalom é materia de servicio... Sí.
Non, é unha nominativa en materia de servicios, o que o tema de ir a polas vallas, sabes? E nada máis. E pola miña banda, nada máis. Gracias. Podo contestar, si quere, o tema do pabillón e do streaming, porque, vamos a ver, os organizadores do campeonato, foi no campeonato de xudo a nivel galego, e estaba eu co presidente da federación e o vicepresidente e os organizadores. O que ocorriu é moi sencillo, o pabillón non ten a instalación. Entón, cando fan algún campeonato para retransmitir en streaming, o que fan é que enganchan desde a Avenida do Mar. Fan un enganche, e lle piden a Telefónica ou a empresa que sea, e lle enganchan aos propios organizadores. Que ocorriu desta vez? Polo que me comentaron a min ali, dixo que non se acordaron de pedir a conexión, e cando lla pediron era o mesmo día pola mañán e non lla puxeron. Non era porque... O sea, o pabillón non ten ali a instalación para facer. Entón, enganchan na fibra, me explicaban ali, en Avenida do Mar, nunha dos postes, e o levaban hasta ali. Aclarado, señor alcalde. Agora o que é necesario que o señor Concelleiro de Deportes faga o posible porque teñamos a instalación que non temos. Claro, disculpe, o tema é que para streamear, ademais, é un tema moi concreto, fai falta demasiada, unha boa conexión. Claro. Que o pabillón de San Valentín o merece, non? Me parece que, Concelleiro de Cultura. Ola, boa tarde a todas e todos. Pois, en canto ao Consello Escolar, pois, seguimos dando pasos máis lentos do que eu quixera. Ainda a semana pasada chegaron os resultados das eleccións sindicais nos diferentes centros educativos do Concello de Fene. Entón, seguiremos avanzando para intentar realizar esa convocatoria. E en canto a cesión da nave de San Marcos, pois sí, como todos os anos, no prego que se lle manda ás diferentes empresas que se presentan para realizar a cabalgata, se lles indica que poden dispoñer da nave de San Marcos para realizar as carrozas, porque se unha empresa se vende Melide, evidentemente nas vai montar alá e despois traelas para aquí. A empresa que foi concesionaria solicitou e se lle vai conceder. E pola miña banda nada máis. Gracias. Concelleira de Medio Ambiente. Sí. Vamos a ver, o tema da poda si está autorizado a deixalo onde o deixaron, e de feito é porque hai unha empresa que nos pideu, me preguntou o tema das podas. No, o tema do escombro, onde se deixan as podas. Bueno, eu apuntei as podas, vale, perfecto. Ya sei que contestou San así, pero eu teño aquí apuntado as podas. Perdón, que non me deu tempo a apuntar o que me dixo de Augas de Galicia, non apuntei ben porque non me deu tempo. Que o día 3 de decembro, os antes de ayer, Augas de Galicia notifica a este Concello un informe de inspección en relación cun vertido no río Cádabo. Si sabe usted, non solamente podemos ver onde foi o vertido, como se produxo, se o Concello vai facer algo e se nos pode dar información. Sí, vamos a ver, o día 3 foi o martes, efectivamente, e está no despacho da enxeñeira, porque nós falamos directamente co persoal que ven da empresa, non de Augas de Galicia, sino da empresa, o rapaz está de baixa e falamos coa rapaza que ven sempre. Entón, nos dixo que o luns nos comunicaría se pode vir o martes ou o mércores para comprobar no sitio, porque o que eu lín ali no informe, despois se yo pasei a enxeñeira, pero o que lín era que donde eles querían non podían tomar unha mostra, foi o que eu lín. Pero, bueno, en todo caso, yo traerei para a comisión con todos os datos e con toda a información. Pero usted non nos pode informar que vertido hai no río Cádabo e en donde? Non solamente vemos entrar este sitio. Que pasou no río Cádabo? Pois o que pasou, que lle estou dicindo, o que nos din é que queren recoller unha mostra de auga de algo que hai, e que non teño aquí o informe, está na mesa da enxeñeira, queren recoller unha mostra nese sitio específico onde eles pensan que pode haber algún problema, non poden acceder, é o que nos dio o informe. Vale, lle estou dicindo, se quere, o día da comisión, se quere non, yo vou a traer e yo leo. Vale.
o ten a enxeñeira, e o luns nos confirmarán se poden vir martes ou mércores para que vayamos a ver o sitio, cando teña todos os datos, porque o único que teño é o mismo que veu vostede, o que entrou por registro. Cando teña todos os datos, xa llo comento. Próxima comisión. Perdón, alcalde, xa terminaron todos de falar e non sabemos, por eso non lle pregunto, quen vai a contestarnos o tema do requerimento da Consellería polo tema da presa. Entrou o 25 de novembro, reitera o plan de actuación municipal ante o risco de rotura da presa do Eume. Entón, preguntamos se se fixo algunha actuación. Se preguntarán, isto ten a enxeñeira municipal, preguntaremoslle ela para ver que nos aclare se está xa contestado. Bueno, pois se non hai nada máis, damos por rematado o pleno. E Toñín, que nos preguntei.